Mañá ás 8 da tarde terá lugar a exhibición de patinaxe do Club AEDE. Será na pista vermella do Carballiño. Hoxe estivemos nos seus adestramentos. O Club AEDE do Carballiño recupera así a súa tradicional exhibición do mes de agosto que dun xeito habitual coincidía coa Semana da Festa do Pulpo. Será unha exhibición que ten como objetivo amosar as distintas disciplinas de patinaxe que reúne o club na súa estrutura. Patinaxe artística individual, en grupo, show e patinaxe en liña na dobre vertente da velocidade e o freestyle. Ademais, a actividade contará con DJ para amenizar a cita. O evento farase, como decíamos, ás 8 da tarde na pista vermella con todas as medidas de seguridade preceptivas e atendendo os protocolos vixentes. Neste sentido, as entradas ás bancadas do recinto serán limitadas respectando a distancia social e haberá unha única entrada e saída. O evento farase dun xeito escalonado para que non haxa ningún tipo de aglomeración. Hoxe estivemos nos adestramentos no pabillón Paco Chao e falamos co secretario do Club AEDE, Xosé Ramón Castro, que nos explicaba como va o traballo do club dende que a finais do pasado mes de maio comezaron coas clases presenciais. Estamos a traballar dun xeito presencial a última semana de maio, só paramos unha semana en agosto. Eso sí, está traballando o club, especialmente a sección de patinaxe artística, tanto na modalidade de libre como na modalidade de show, e o que son as escolas e os máis pequeniños arrancarán a partir das festas seguramente. A Semade adiantábamos algúns detalles de como será a exhibición de mañá. O que tratamos é, sobre todo, de que sexa un escaparate do que fai o Club de Patinaxe AEDE o Carballiño. A modalidade de artística, van a facer números individuais, algúns, e un número pequeno, unha escolma do grupo de show, que é a parte colectiva, e logo haberá tamén unha exhibición de patinaxe en liña, tanto para a velocidade como en freestyle, que son as dúas modalidades da patinaxe en liña que temos no clube, que é un clube artellado ao redor de 5 seccións, que son independentes en canto ao seu funcionamento, pero que evidentemente teñen o mesmo tronco común e o mesmo denominador común. Será a partir das 8 da tarde na pista vermella, sentados só van poder estar as persoas que cheguen en tempo para eses 54 puntos que hai na pista vermella, e logo evidentemente ao redor poderase poñer cas medidas de seguridade absolutamente quen queira ata limitar o aforo. Nós pensamos que é unha boa oportunidade de amosar primeiro que fai o noso club e logo tamén de convidar a xente que se poda enganchar isto da patinaxe de cara a vindeira tempada.